A verdade é que tampouco viñamos aquí con expectativas así altísimas de gañar, pero coincidiu e, bueno, estamos moi contentos, a verdade. Pois mira, cando estábamos no público, a verdade é que pensábamos, aproveitamos os 15 segundos que nos daban de marxe para responder, pero cando estábamos aquí pecábamos de que intentábamos responder rápido e moitas veces algún fallo era de eso de intentar correr, hai que pensalas porque claro, non son obvias, son máis de pensar. Pero bueno, ben, eu creo que levamos ben a presión. Ao principio peor, pero logo xa fomos acostumbrando. Simplemente vimos vídeos de edicións anteriores, bueno, repasamos un pouco as típicas preguntas, letras galegas, Premio Nobel de Literatura e pouco máis. Nunca. Con tan pouco tempo, as preguntas en matemáticas sí que é verdade que son difíciles de responder, sen unha folla na que apuntar, a tensión notábase tamén. A final foi moi empatada, case ata o final, notábanse os nervios, cando nos adelantamos moita tensión, notábase que era a final. Sí, a verdade que empezar así o ano con algo que non contábamos gañar, pois sempre senta ben, además é como un premio, como ti ben dices, para nós, vir aquí, pasar a mañá e encima conseguir gañar, sempre está ben. Se para outro, haberá que volver a ver como nos sai da seguinte.